este acto de Ose, recoñeciendo a Xulia Suárez, a Rufina Domínguez e a Adela Álvarez, é un fermoso acto de restitución, de memoria e de telas sempre presentes, porque agora sí están no corazón das súas familias, que Ose están aquí e que tan orgullosas se sentirán delas, están a memoria do povo do Rosal, pero agora vai a estar na memoria de toda a xente que se achegue a este fermoso povo, a alcaldesa do Rosal. Desde o anonimato, moitas mulleres como a Xulia, como a Adela e como a Rufina foron adiantadas ao seu tempo. Escribiron poemas en galego en pleno franquismo, como foi o caso de Adela. Tiveron un compromiso social e no ámbito da saúde pública, como o caso de Xulia, ou simulando un thriller de película de terror tantas veces visto na televisión, tiveron a valentía de agochar a persoas que pensaban diferente e que tiñan o risco de ser asasinadas naquel intre por ese feito, como foi o caso de Rufina agochando a Juan Goya.